Agora toca a quenda do Premio ao Proxecto de Negocio Online. Este galardón recoñece a creatividade e a innovación para a comercialización na rede. Outórgase a entidades comerciais ou sen ánimo de lucro que aproveiten as posibilidades da Internet para redefinir os seus procesos e obxectivos empresariais e que integren a súa presenza en liña a través dun plano estratégico empresarial. As 4 entidades finalistas son Continental Producciones por WeCop. Esperemos que se diga así porque tiñamos dudas co tema do inglés e o galego, entendemos WeCop. WeCop é unha plataforma de crowdsourcing pensada para o sector da produción audiovisual, ofrecendo un ecosistema para o desenvolvemento, produción e comercialización de contidos digitais que pretende modificar radicalmente o modelo de negocio actual facendo máis competitivo e global. Nela participan tanto os propios produtores como profesionais freelance e aficionados que teñen a súa disposición funcionalidades adaptadas aos seus perfis. Elo Technologies por Baidil. Baidil busca ser unha plataforma de promoción dos negocios galegos a través da rede, sendo a primeira no ámbito dos descontos no sector de beleza, lecer e restauración. Con isto, as empresas ofertantes reducen o gasto en publicidade ao tempo que aumentan os seus clientes e a súa presenza na internet. A web é totalmente compatible cos distintos sistemas operativos e accesible dende todo tipo de dispositivos. Actualmente están a traballar no desenvolvemento das súas versións para móviles Android e iPhone. Meubook por Meubook, a factoría dos teus libros. Meubook é unha plataforma web de contidos digitais que permite ao usuario autoeditar, publicar, crear, personalizar ou mercar libros en formato digital e papel, sen custes nin tiradas mínimas, ofrecendo tamén a posibilidade de impresión baixo demanda, sempre coa máxima calidade. A través dunha ferramenta sinxela e áxil, o usuario é guiado durante o proceso de creación da súa obra, incluindo demais plantillas predeseñadas adecuadas a diversos tipos de contidos, o que é unha axuda para os autores menos familiarizados coas ferramentas digitais. Web Menús por Menús.es. Empresa luguesa que ofrece na súa páxina web unha canle directa e gratuita entre clientes e restaurantes de toda España. As bases do proxecto son a información actualizada diariamente polos propios locais, os cupóns de desconto a disposición dos clientes da plataforma e a xeolocalización das posibilidades en base a información achegada polo usuario. Actualmente teñen un catálogo de 7.000 locais registrados en máis de 50.000 usuarios. Soben o escenario en representación das candidaturas finalistas Pancho Casal, de Continental Producciones, Ángela Rodríguez, de Elo Technologies, Ángeles Montecelo, de Meubook, e Roy Correa, de Web Menús. Entrega o premio Carlos García, membro da Xunta Directiva de Ganet. A entidade gañadora é Elo Technologies por Baidil. Hola, bons días. A verdade é que moitas grazas que contábamos con este reconocimento hoxe. Damos as grazas de parte de todo o equipo de Baidil. Para nós é un orgullo estar hoxe aquí, sobre todo por o nivel dos proxectos presentados. Bueno, isto para nós é un forte apoio para poder seguir co proxecto como ata agora. Grazas.